O Consello da Xunta acordaba esta mañá na súa reunión celebrada en Noia a licitación de varios proxectos de gran envergadura para a vila. O máis importante, a primeira fase do desdobramento do corredor Brión-Noia en autovía, que suporá un investimento de 29 millóns de euros. Van ser dúas fases, ou se aprobamos a primeira por un importe de 29 millóns de euros que vai permitir transformar a vía actual pola que circulan 10.000 vehículos un desdobramento, por tanto, convertirla en autovía. Vai ser actuación nesta primeira fase nun treito de 9,6 km entre o final actual da autovía Santiago-Brión e chegará ata o tramo Martelo-Noia. É un 60% do trazado da vía de altas prestacións, é dicir, agora con 29 millóns de euros actúase nun 60% e quedaría outro 40% para unha segunda fase. O investimento de agora van ser 29 millóns de euros e a previsión é licitar as obras durante o ano 2025, podelas empezar e que unha vez que estén empezadas no ano 2025 o prazo de execución serán 18 meses para actuar nestes casi 10 kilómetros para convertilos en autovía. Outro dos proxectos que sairán a licitación por valor de 10 millóns será o futuro Centro de Saúde de Noia, que contará con máis de 20 consultas e incorporará novos servizos. Hoxe acordamos licitar, o Consello da Xunta de Galicia se acordou licitar o proxecto para construir un novo centro de saúde en Noia. Van ser 10 millóns de euros os que se investirán neste novo centro de saúde. Vai haber máis de 20 consultas, medicina e familia, enfermería, farmacia, pediatría, odontoloxía. Se incorporarán novos servicios como fisioterapia, saúde mental, unha unidade preventiva asistencial de drogodependencias. Tamén estará neste novo centro a base do 061 e o punto de atención continuada. O presidente anunciou tamén outros investimentos previstos na comarca, como as obras de mellora do peirao de Portosín. O proxecto, valorado en preto de 2,5 millóns de euros, contempla a creación dun pantalán con 17 prazas de amarre e un dique de abrigo.